fixemos, digamos, unha serie de accións transversais, humildes pero sentidas, diría eu, que parten da estrea de Antes de Nós, e despois a partir de aí da película pois fixemos unha chiscadela no cartaz que nos fixo aí Rei Centolo. Tamén despois, bueno, unha tapa que está diseñada por Juan Carlos Perret, que fai unha tapa entre o mar de Rianxo a partir do prato favorito de Castelao, que era o arroz con pito, que ele investigou. E despois tamén as cantareiras de Cans, que facemos un roteiro moi chulo, sempre con Xurxo Souto, que cantaremos Lela como remate a eso. E creo que o prato forte e máis bonito e singular de Cans vai ser a recuperación de Miss Ledia, o filme mudo no que, bueno, Castelao aparece como actor, e que aí temos a Mondra, que lle vai a poñer pois eso, unha música en directo que, bueno, eu creo que vai ser moi sorprendente, singular e único, non? Desas cousas que pasan en Cans, que vas a Cans só a ver eso, pois casi para menos de 100 persoas, que é un pouco exclusivo diso. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.